culpa ninguna. Hai moito tempo que non viña por aquí Dosinda. Ten conta aí, neno. Aí vai. Para comer bien entre semana hay que venirse a casa Dosinda. Menú del día con 3 primeros y 3 segundos a elegir, postre o café. Por esa orden, correlativamente hablando. Casa Dosinda, con nuestro menú obrero te viene la gana de trabajar. Visítanos. Que acabaste de gravar? Eu teño fame. Que tes, ti? Teño fame, quero comer. E que me dices? Home, Faime a primeira pregunta, que era o que tiñas que dicir. Cal era a primeira pregunta? casa Dosinda. Pero o público por que improvisa? Si acabáis de gravar o quê? Ti ves cámaras aquí, ves cámaras. Aí. Estou grabando eu, isto é para a radio, Manolo, que non te enteras de nada, coño. Que tal, Dosinda? Problemas ca figuración? Que? Eu estou flipando. A que Collero máis inútil e que queres? cada un dio que lle dá. Que che iba a dicir eu? Que tal? Como vas? Escoiteiche na radio o anuncio, Coitátelo. En castellano, Falei en castellano porque- Hai xente de fora, Si veñen uns madrileños, lista que es, veñan pa aquí. Sí, señor. Que tal? Vai a comer. Lavas mans, que ves da gasolinera e traes as chirimbolas esas que traes gasolina. Lavas mans. E logo que ves comer. Sí, veño a comer. Coño! E logo a muller non che fixo o tupper. A muller, despois de 29 anos de matrimonio ininterrumpidos, hoxe pola mañá, colleu a porta e marchou. Despois de 29 años, levantouse pola mañá, colleu a porta e arreou. Dixo, cojo la puerta e me voy. Paco, tens que refacer a tua vida. No, Sí, no. sí, Paco. Teño que refacer a porta que levou o Marco tamén. Arrancou. O arrancar a porta levou o Marco tamén. Con fácil que era levanta a porta das bisagras, se leva a porta, non me leve o Marco, que agora teño que meter o Marco novo. Ai, que Non sei a rabia, medida. arrancou-la. Notouse que se foi de mala hostia. Maria, Dios Sí, mío. sí, Oíste, notei Paco, eu. Sí. eu estou aquí para o que faja falta, Si queres chorar, aquí tes un hombro donde chorar. Moitas gracias. Contame, amigo, contame, que pasou? Pois eu conocina hai 30 anos. Estábamos no concerto de Xacobeo, de Amancio Prada, e puñámonos a falar, claro, que ibas facer. E díxome ela, usted é de aquí? E dixen eu, no, de aquí. E empezamos a falar. Bueno, E despois, ao día siguiente, Sí. chameina eu, non me rompa la cabeza, verdad? Que xa está, ti tens que ser ti mismo siempre e tirar pa'lante. Que vamos comer? Menú Bueno, do día? Dime o menú, dime o Tres menú. primeiros- No, dime o menú. Dime o 3 menú. primeiros a elegir Sí. e 3 segundos a elegir. Non quero menú. Eh? Ahora estou solteiro, ahora vou mexar no bidé e comer o que me día a gana. Me dá igual, porque ahora, bla. Ahora podo comer, facer o que me día a gana. Vasme poñer un lubrigante con ketchup. Con ketchup. Cargándolle fuerte no ketchup. Lubrigante con ketchup. Paco, Pouco ketchup.
o lubrigante, telo no menú. Ostras, No primeiro entra o lubrigante. hai lubrigante no menú. Sale a conta. No menú de 14 euros. No menú de 14 euros, de primeiro hai lubrigante. Pero eu non quero comer menú, eu quero comer a carta, eu quero comer jamón serrano do que come Florentino Pérez e do que caga Mbappé. Eu quero dese. Ahora que marchou a miña muller, tú sabes que a miña muller facíame comer pavo. Pavo! Quen colle pavo no supermercado habendo pollo? Se hai pollo, pa que? Se non, digo tú, non hai pollo, non existe o pollo. Collo pavo, pero habendo pollo, tú ves unha pechuga de pollo e colles unha pechuga de pavo. Que parece que ten tuberculosis, que ten un color eso que non. Tens razón. É que tú xa lleves o color ao pavo. Eso non se pode Dígame. comer. Parece que o lavaron moito. Bueno, estás aí emperrado ca túa muller. Escoita, Sí. me dixeste que quería xamón. Xamón ibérico pata negra. Xamón ibérico hai no menú. Entra no menú. No menú de 14 euros. No menú de 14 Lubrigante. euros. De primeiro, lubrigante, huevos rotos con jamón ibérico, chícharos, Ostras, a elegir. a elegir lo que quieras. Por 14 euros. Por 14 euros con 90. Méteme lubricante, lojo. ¿Cómo? Méteme menú, méteme de lubricante de primeiro. Sí, lubricante. No nos queda. Non queda lubricante. Dame logo os ovos rotos co xamón. Ovos rotos co xamón. Pero os ovos rompeu no seu cociñeiro. Rompeu os ovos o cociñeiro. E iso? Porque é un rompehuevos. Bueno, pero dos huevos rotos con xamón. Se non hai huevos, traemos xamón. Sí, hombre, sí. Vouche traer o xamón e cando me veñan os ovos, que fago co xamón? Non podo traer o xamón solo. Non me Sí. andes a enredar as recetas que teño xa programadas. O sea, lubricante non hai. Ovos rotos con xamón tampouco. Bueno, pois chícharos. Eu como queiras. Depois de segundo, tes a elegir tamén hai entrecó de vaca, Entrecó de vaca. entrecó de vaca bella, rodaballo e perdices. Joder, con menú. Estou dicindo que Entrecó- sala a conta, coño. Tráeme entrecó. Tráeme entrecó. vaca bella? Entrecó de vaca bella. Non queda. Jubilouse a vaca ou que? No, vendemos o último, ainda non hai media hora. Xa. O sea, non queda entrecó. Tráeme o rodaballo e salvaje. Ten unha mala hostia o rodaballo. Flipas, Non sei se Señor. pedir... Non sei se pedir rodaballo. Rodaballo sale moito, Sí. Está gustando moito o E rodaballo. comer peixe hai que comer peixe. Sí. Veña. Sácame o rodaballo. Rodaballo. Sí. Rodaballo está salindo, Está salindo que ainda non entrou. Saleu tanto o rodaballo que está... E mira que lle dixen, ás 10 estate aquí. Pois ainda non chegou o rodaballo, entonces non nos queda. Bueno. Pois a perdiz. Muy Perdiz, buena é o que lección. queda. Perdices, Perdiz. entonces. Moi ben. Venga. Primeiro chícharos e despois a perdiz. Venga, vou por elo, vale? Venga. Coita, chama ya a muller, Tamén te razón. Chámalle aí, andas a arreglar, chamarlle, Venga, arreglarse. vamos, chámalle aí. Antonia! Si son eu, mira. Escoítame, por favor. Escoítame, por favor. Cólleme a medida da porta para facer o marco, que agora teño que facer un marco novo. Mándame a medida. A medida. Colgou, Matía. Veña, Tosinda. Veña, tráeme aí os chícharos. Paco, Dime, coita unha cousa. dime. Eu cando vou á túa gasolinera encherlle o tanque á furgoneta, quen botou gasoil? Como? Cando vou á túa gasolinera Sí. encher o tanque, quen botou gasoil?
Botamos ti ou teño que botalo eu? Non é autoservicio? Sí, a gasolinera miña bota o cliente. Correcto. Sí, señor. Pues aquí, autoservicio. Isto é como a túa gasolinera autoservicio. Teño que fritir os chícharos. Vas fritir os chícharos. Pero non me compares. Patacas novas, repolo de betanzo. Tosinda, non compares unha cousa ca outra, o combustible, a gasolinera é outra cousa. O precio depende do estrecho de Hormuz, do Esteabo de Bucarest Xa non che acorda nin de por que ven a e subida. das gárgolas que puñeron no obradoiro Sí, ahora ali arriba. tamén, sí, señor. Tamén. Pero, Ahora, a gasolinera miña sempre botei eu a gasolina, Toda pero a ahora vida. deronlle unha volta ao negocio e agora bota a gasolina ao cliente. pois eu estou dando unha volta aquí ao negocio tamén. Xa. Estou dando unha volta. Non cociñei na casa en 29 anos, vou cociñar aquí. Sabe, pero é que a min agora eu cobrei unha subvención da Xunta. Ah, sí? Sí, unha subvención para modernizar este negocio, entón Xa. agora non podo, non lle vou devolver os cartos á Xunta. Vale. Entendes? Entón, quítame dai que paso dos chícharos, vamos polo segundo. Tráeme a perdiz. A perdiz? Sí. Traio xa. A perdiz é de caza. Eh? É de caza ou de piscifactoría? No, salvaje. Salvaje. perdiz. Salvaje total. Pois tráeme a perdiz. Veña. Vou pola perdiz. Chama ya a muller, ó. Non lle chamo máis. Chama ya aí, ó. Pero digo, a perdiz será, quero dicir, é salvaje. É salvaje. Tráeme a perdiz, logo. Está salvajada. Ai, pera. Unha escopeta. No, un saxofón. ¿Qué te parece que es? ¿Qué quieres comer? Perdiz. Vos vas a cazarlas. Vas ao monte, caza la perdiz, tráela, límpala, cócela y cómela. Así como é unha gasolinera, teño que coller a manjeira, metela no coche e botar eu o gasoil. Vale. Paso sin comer. Marcho, marcho. A dónde? Botame un vaso de auga e xa non como. Marcho. Vou para a gasolinera. Espera un momento, Que queres? que non acabou o servicio. Faltame unha cousa. Isto teño que acabar o servicio porque é como na túa gasolinera. O qué? Teño que limpiar o parabrisas. Algo de produto. Un aplauso para Cinda. Que pasou aquí? Que pasou? A primeira frase era... Per quen era? Ah, era el. El. Ostras, como sería este que non lle poñeron nin micro ainda? No, porque o protagonista era él. E tiña que dicir, acabastes de gravar. E que dixo? É que si sabe Dios. Dixestes, acabastes de gravar, mirastes, teño fame. Claro, teño Eu dixenche, como? Porque me tiñas que repetir a primeira frase. Dixestes, que teño fame. E cominches? Foi Non capaz. se pode comer, É logo para que puxeron. Comeu. No, no. É logo para que puxeron. Non se vos ocurra, Vamos a ver. Ai, Dios. No. Ai, Dios mío. Neste programa, para non desperdiciar nada, a comida que se pon nos sketches, cóllese na basura e ponse aquí, pa... Claro. Ai, Dios Por mío. eso está tan bo.